Noticia de tele, normalmente xa sabemos que hai moitísimas, cada vez máis produtos, filmes, webseries, series que se gravan non coas cámaras tradicionais, con corpos grandes, etcétera, etcétera, senón con dispositivos móviles, pero que un programa do prestixio de American Idol vaya a utilizar os iPhone 11 Pro, toda unha declaración de que está completamente instaurado o formato, non, para poder gravar con iPhone. Si foi unha cousa curiosa que se comunicados estes días, xa están emitindo eses programas, que simplemente o concurso de talentos de American Idol quedou cancelado no medio precisamente por pillarlle esa pandemia cando estaba gravándose, e o que fixeron foi crear uns kits que lle mandan a casa dos concursantes e máis dos xuíces do concurso, que son 3 móviles iPhone, logo tamén como iluminación un anel de LEDs, e a maiores, pois tamén o tipo de parafonía do anel e pouco máis, e que poñas no medio do anel de LEDs ali o móvil para enfocar a xente mentre canta todo iso, pero tamén lle mandan uns profesionais ás casas para instalarlle todo como é debido e para que sexa moi doado de traballar así. Xa se están emitindo eses programas e así vese como a grabación a través destes dispositivos pois consideran que unha calidade da abondo como para poder emitirla en televisión. Hai que admitir, realmente non é tan boa calidade como estamos afeitos nun programa televisivo, pero se pode pasar o corte como para que o consideren aceptable, supón un cambio moi grande no que son estes estándares que tiñamos asumidos en televisión e que durante a pandemia se relaxaron un pouquinho. Apple, polo que se ve, estáse facendo forte nesa clase de promocións onde se utilizan os seus dispositivos para levalos á práctica. E xusto esta semana, xa sabíamos que o último videoclip de é Ariana Grande, Adriana, non? Nunca sei ben como se di. Ariana. Pois se fixose Javi máis eu calados como perras e os outros dos non coñecían a Ariana Grande. Estaba no último. E iso que Javi sempre di que a tipa das tipas máis famosas en Instagram e non sei canto, de cando fai o reconto de tíos con máis seguidores en Instagram. Perdona, Dani. Bueno, pois esta cantante, o seu último videoclip se fixera con iPhone, e xusto esta semana Apple presentou un vídeo de 5 horas onde se fai un percorrido polo Museo do Hermitage de San Petersburgo, un dos 7 grandes museos do mundo, e se fai un percorrido con cada certo tempo unhas actuacións de bailaríns, cunha música, e todo está feito con un só plano e cun iPhone Pro. E é sinceramente abrallante o paso que poden facer desde un cadro que con un plano moi preto, moi cerca, onde se ven todos os detalles da pintura, todas as texturas, a un plano xeral onde se ve a inmensidade do museo. E todo eso, é como unha demostración de poder que fan con un dispositivo que, claro, entra no peto de calquera. Non digo no económico, pero o millor si no físico, vamos. Desas iniciativas sí que viramos algunha. A que di Dani é chulísima, desde logo, é unha iniciativa boísima para a xente que pense niso como unha boa alternativa para amosar os seus museos, as súas exposicións ou o que queira. O que punto de inflexión que marca o que di Marcus é que realmente para a televisión que tenemos como lineal, en pleno confinamento, foxe da baixa calidade que tiñamos admitida ao resto da xente, como por exemplo como podemos estar emitindo agora nos mesmos se nos vedes por YouTube ou na página web da CRTVG, porque o formato é o que é. En cambio, neste caso, Marcus, o principal cambio é que, digamos, que American Idol di isto é calidade broadcast prácticamente total, estándar, podería valer prácticamente case, entre comillas, como se estivésemos en plató. Claro, é que iso é un cambio de criterios importante. En boa medida tamén é porque o que están facendo é gravar con móviles, non facer streaming con móviles, que non é exactamente o mesmo. Combinan algunhas cousas que sí que se fan por streaming, pero procuran ter grabacións, que as grabacións teñen unha calidade moito maior que unha retransmisión a través de internet. Non é o mesmo como grava a cámara dun móvil, que dá unha calidade moi boa, que como se retransmite a través de internet, onde hai unha serie de compresión. O sea, que aí temos aí detalles que hai que ter en conta, porque realmente non son programas que se fagan en directo, entón permiten xogar un pouquiño máis, poder de varios planos, e poder enriquecer todo un pouquiño, e facer incluso algún efectillo un pouquiño rechamante, pero realmente o acabado que teñen é bastante aceptable,
Por lo menos, se comparamos coa televisión que tiñamos hai uns anos, pois tampouco habría tanta diferencia. O que sí que exageran un pouco é chamarlle a todo iso calidade de broadcast, como dirán notas de prensa por aí, porque sí que dista bastante. Se vemos algún dos vídeos de American Idol na internet, non ten esa calidade que da que presumen, pero a verdade é que vale para ver perfectamente, e así polo menos o concurso pode avanzar. Haberá que ver se aquí en España tamén agora, neste momento da desescalada, fan algo semellante a algún dos programas, porque agora están empezando pois a adaptarse un poquinho a esta nova normalidade.